Olá, bons dias. Estamos aqui no Centro de Igreja da Terra e vamos fazer uma pequena entrevista à Laura para saber o que significa para ela ser solidários. Bons dias, Laura. Bons dias. Comenzaremos com a primeira pergunta. Se tiveras uma varinha mágica, em que cambiarías o mundo? Cambiaría todo o que está mal e arranxaría os problemas de traballo e de dinheiro. Que dirías dos políticos en xeral? Que comenzaron a facer algo e que fagan o que prometen. En que estás traballando agora no teu colexio? Estamos a traballando nun proxecto de entreculturas chamado a Silla Roja. Imos a pintar unha cadeira de cor vermella para representar a todos os nenos que non poden ir ao colexio. De todos os traballos solidarios, cales foron os mellores? Destacaría o rastro solidario porque é unha maneira de sacarlle proveito ás cousas que xa non utilizamos. En que cousas teríamos que ser todos máis solidarios? Pois nos temas da pobreza, axudando a xente que máis os necesitan, asociacións, dando alimentos á cociña económica como facemos no noso centro. Crees que ten sentido ser solidario? Sí, ademais podemos ser solidarios nas pequenas cousas do día, axudando aos que necesitan na calle, axudando a pasar un paso hacia todos. Crees que entre todos poderíamos cambiar o mundo? Claro que sí, dando un gran de área, entre todos podemos cambiarlo. Crees que podemos ser máis solidarios no noso día a día? Sí, axudando a quen necesita, un compañeiro, os nosos avós e outra persoa calquera que necesite. Que é o que te move para ser solidario? Entre outras moitas cousas, os profesores do centro, que sempre fan actividades solidarias, como o rastro e moitas cousas máis. Ata aquí por hoxe.